pretende servir de homenaxe e perpetuar a memoria dun persoeiro que tivo relevancia social. Cando as nosas cidades tiveron a primeira gran expansión no paso do século XIX ao XX, abríronse moitas rúas e avenidas novas que normalmente se bautizaron co nome de políticos dese momento. No século XIX, cando en España se instauraron as eleccións como simple formalidade democrática, aparece unha figura clave no control social e no control do voto, o cacique. O funcionamento era ben simple. Controlando os resultados das votacións estaban os caciques, situados nos cargos locais ou provinciais, e enriba estaba a figura do oligarca que controlaba todo desde Madrid. Mediante un sistema de favores e prebendas, os caciques locais captaban os votos, que eran recompensados con novos favores. Deste xeito, perpetuábase a oligarquía no poder. Aínda que a figura do cacique é originaria de América, onde ten un significado respectable para moitos povos indígenas, en Galicia os caciques foron principalmente controladores sociais e políticos, que tamén é certo que desde os seus cargos impulsaron obras públicas e favoreceron a renovación urbana do noso país. Hoxe, a maioría de nós descoñecemos o modo de operar daqueles persoeiros e só os identificamos cos nomes de algunhas rúas das nosas cidades. O poder que tiveron estes políticos caciques sobre as provincias que representaban en Madrid foi inmenso. Neste sentido, posiblemente, o máis ilustre político representado nas rúas das vilas galegas sexa Eugenio Montero Ríos. Non só lle deu nome rúas en Vigo, en Lugo ou en Santiago de Compostela. Tamén a esta, a Gran Vía de Montero Ríos aquí en Pontevedra. Sobre Montero Ríos trata a nosa derradeira historia de hoxe. Este domingo é un día de reunión política no Pazo de Lourizán, a residencia de lecer de Montero Ríos. Quérelles transmitir o seu agradecemento aos familiares máis directos, que son, a súa vez, os principais axentes do entramado político que foi configurando ao longo dos últimos 40 anos e que culminan co seu nomeamento como presidente do goberno. É o broche de ouro dunha gran carreira política dentro do Partido Liberal. Na celebración familiar estaban o seu fillo Andrés Avelino, representante case vitalicio por Mondoñedo e un defensor da protección de menores, o seu fillo Eugenio, que era representante de Muros e antes de Cambados, os seus xenros Eduardo Vicenti, que chegaría a ser 36 anos deputado en Cortes por Pontevedra, e Eduardo Martínez del Campo, senador vitalicio. Tamén estaba o seu xenro García Prieto, un político de gran valía. Todos eles representaban o entramado caciquil de carácter familiar que construíra sabiamente o patriarca de Lourizán. García Prieto formárase no bufete de Montero Ríos e foi quen mellor aprendeu as ensinanzas do político galego. Primeiro baixo a vixía do seu sogro e posteriormente pola súa conta chegara ata onde non puido chegar ningún dos propios fillos de Montero. García Prieto terminou sendo unha peza insustituíble na rede política caciquil creada polo seu sogro. Foi quen de crear a súa propia organización, na que situou a membros da súa familia seguindo o modelo de Montero Ríos, que consistía en colocar familiares en cargos políticos para telos ao seu servizo. Era, pois, un alumno aventaxado. Por iso Montero Ríos ía nomealo ministro de Gobernación. O sistema caciquil da restauración española de finais do século XIX estaba asentado no control das institucións de carácter provincial e local. Os concellos e as deputacións eran fundamentais nese control. O alcalde, o xuiz ou o secretario do concello eran postos moi apetecible política e socialmente. Eles eran os intermediarios co pobo, a parte do poder que coñecían os cidadáns de a pé. Eran os conseguidores aos que podían recorrer os galegos cando tiñan algún problema.
Lourizán converteuse no solar dos Montero e as reunións familiares en auténticos consellos de Estado. Ata alí achégase o alcalde dun concello veciño que vai facer unha xestión para un propietario acomodado da súa vila. O home pediulle recomendación para o seu fillo e o alcalde, o cacique local, vai usar a súa influencia por pertencer á rede dos Montero Ríos. A proximidade co pobo outorgáballe prestixio social ao cacique. Os veciños visualizaban o poder na súa figura e non nos representantes elixidos, os que non coñecían e que nada tiñan que ver coa súa vida diaria. Cando o favor sexa conseguido, o alcalde faralles ver aos beneficiarios que deben contribuir na súa familia e no seu entorno apoiando as candidaturas dos Montero. O alcalde fai as presentacións entre don Eugenio e o rico propietario da súa vila. O pai pediu recomendación para o seu fillo, licenciado en Dereito pola Universidade de Santiago, para colocalo como secretario nun concello veciño. Este alcalde representa a base do sistema que ten a Montero no seu cume. Caciques locais que apañan votos e intermedian en favores entre os veciños. A persuasión do cacique debía ser suficiente para controlar o proceso electoral e o día a día na vida local. Cando esta rede fracasaba, facía uso da forza, empregando a intimidación ou o encarceramento dos disidentes. Ademais, sempre quedaba o recurso da fraude, mediante a falsificación de actas ou a votación masiva dos mortos, ou, no último caso, a compra de votos. Nesta humilde casa da rúa santiaguesa dos Xasmíns naceu Montero Ríos no 1832. Esta orixe humilde non lle impediu chegar ás máis altas cotas do poder político e social da súa época. Ademais do seu talento, nesa carreira empregou dous apoios básicos da historia social de Galicia: a recomendación e o favor. En agradecemento do feito pola súa cidade natal, os santiagueses levantaronlle esta estatua no 1916, 2 anos despois da súa morte, por suscripción popular, e colocárona aquí no centro da Praza do Obradoiro, no lugar máis representativo de Santiago e de Galicia. 12 anos máis tarde, trasladárona á Praza de Mazarelos, porque se entendeu que ningún político era tan importante como para ter unha estatua nesta praza. Por iniciativa dun artista, volve estar aquí, aínda que só por un día. Este emprazamento, aínda que ocasional, recórdanos o gran poder que tivo este home. Catedrático, abogado de prestixio, liderou as propostas de profesionalización da xustiza e da separación da Igrexa e o Estado, entre outras moitas de carácter progresista. Foi, sen embargo, unha das grandes figuras dun sistema, o caciquil, o que chegou a atacar na fin da súa carreira política. Un paradoxo que quizáis non o é tanto para unha figura controvertida que foi alcumada como o Cuco de Lourizán. Outro dos poderes fundamentais do sistema caciquil eran os gobernos provinciais. Eses gobernos civís estaban nas actuais sedes das subdelegacións do goberno. O gobernador dirixía a administración provincial e, como tal, era o xefe dos servizos públicos da provincia. Ademais, controlaba a orde pública e a policía. O gobernador era a máxima autoridade e representaba o goberno do Estado na provincia. Polo tanto, era a máis alta autoridade política e administrativa. Neste capítulo falámosles dos nobres, dos fidalgos e dos caciques que tiveron un poder que decidiu o destino de moitos galegos nos últimos 5 séculos. Todos eles tiveron ese poder porque lle otorgou un sistema político que serviron e do que se aproveitaron. Os caciques cobraron como favores o que nunha democracia son dereitos de todos os cidadáns.